No hay mellor plan ao Uisodín que pasar o día gozando de boa compañía, boa comida e bo viño. Isto fixeron centos de persoas este domingo en Negueira de Muñiz, na sétima festa do viño. Alí, adegas e colleiteiros da zona presentaron os seus produtos de xeito gratuito para degustación de veciños e visitantes. Hay una docena de bodegas, hay dos bodegas en el pueblo, hay dos bodegas ya con los requisitos técnicos sanitarios, pero el resto son bodegas, son bodegueiros, gente que produce para autoconsumo y vende o seu excedente. O viño de Negueira é resultado da recuperación de variedades autóctonas como o branco lexítimo ou tinto sorodo. Cualquier actividade nova que se desarrolle nun pobo como este, que vemos todos rodeados de montañas, que é difícil acceso incluso, que ten, eso sí, un bon clima, ten un bon paisaje, pois sí que é importante que haxa unha actividade que dé emprego e que dé, pois, polo menos, unha actividade máis no rural, que a ver se fixa a población. Trátase de caldos cunha grande personalidade, marcados por un microclima que os fai diferentes a calquera outro viño da nosa comunidade. Este viño caracteriza porque é unha variedade que estábase perdendo, empezamos a recuperarla, e, bueno, é distinto do albariño, ten unha variedade que é moi agradecida na acidez, conserva ben a acidez no tempo e manténse moi ben o tempo. Sí, gosta, sí. Bueno, de feito, ves a prova, que esta festa empezamos unha espicha con uns amigos e mira onde vai. Fai 7 anos. E gostan, e moito. A feira do viño Negueira sempre está ben. Para nosotros, claro, porque veño de fora non sei. Pero o viño está buenísimo. A noite xa te direi como darei. Encontro-me moi contento con este personal e con esta xente. Estou encantado de vivir aquí. Veño todos os anos a ver este bosque, a ver este pueblo, este pueblín, que é da provincia de Lugo. A espera de acadar unha denominación de orixe propia que aporte valor a estes viños, os expertos auguran a esta variedade un grande futuro.